Ola, benvidos e benvidas a un novo tutorial do grupo de Facebook de Profesorado de Secundaria de Galiza. Nesta ocasión imos facer entre o Alberto un tutorial sobre o concurso xeral de traslados. Eu farei a primeira parte de introdución e el mostrarvos unha simulación de como se participa no concurso de traslados. Pois ben, eu en primeiro lugar o que vou facer é falar un pouco dos prazos. O prazo do concurso deste ano vai dende o 22 de outubro ao 12 de novembro e para participar tedes que entrar na web www.edu.xunta.es/cxt, esta web que vedes aquí escrita no centro da pantalla. Con respecto ao prazo das vacantes provisionais, o normal é que se coñecesen antes do remate do prazo de participación, pero a Consellería fai oídos xordos á solicitude que fan os sindicatos sobre isto, de que as vacantes se coñezan antes do prazo de que se peche o prazo de participación, pero a día de hoxe, pois a verdade é que non imos coñecer as vacantes durante o período de participación. Con respecto á resolución provisional, aínda non temos data. O ano pasado, se vos serve de referencia, a resolución provisional saiu en marzo. Este ano, como a verdade é que vai adiantado o concurso con respecto ao ano pasado, pode ser que se adiante tamén a resolución provisional ou non. Iso de momento non coñecemos as datas. Con respecto ás reclamacións e renuncias, sí que sabemos xa cando van ser, que van ser 10 días hábiles desde que se publique a resolución provisional, aínda que en principio as reclamacións ao baremo xa se poderán presentar unha vez que se vai facendo público o propio baremo na web da Consellería. Con respecto á resolución definitiva, pois o ano pasado saiu en maio, entón este ano seguramente saia por aí, ou como dixen antes, pois como imos en canto a prazos máis rápido este ano, pois tamén pode ser que saia antes, pero en principio xa vos digo que non coñecemos de momento as datas. En segundo lugar, vou vos falar de algunha cousa que hai que ter en conta a hora de participar no concurso de traslados. A primeira, como vedes aí, é que é un concurso que está aberto a todo o Estado, a pesar de que, lóxicamente, este ano ten carácter galego, pero pode participar nel calquera persoa que este destinada fora de Galicia sempre que transcorresen máis de 2 anos desde que obtivo o destino no seu ámbito territorial. Ben, en segundo lugar, hai que ter en conta que todo o profesorado sen destino ten a obriga de participar. Entre eles, todos os funcionarios en prácticas que participades con 0 puntos. Con respecto aos funcionarios en prácticas que irades actualizar o voso expediente en datos persoais, eu personalmente non vos recomendo que o faigades agora neste prazo, xa que o ano pasado houve xente que o fixo, funcionarios en prácticas que o fixeron e non o tiveron en conta porque como participades de todas as maneiras con 0 puntos, pois digamos que deixaron a actualización dos vosos datos para máis pa diante. Entón tiveron que facer o traballo dobre, porque cando volveu a abrir o prazo para actualizar datos persoais, tiveron que volver a engadir todo, xa que antes non o tiveron en conta. Ben, con respecto ao baremo, na orde, ao final da orde, podedes consultar o baremo, vale? Eu vou ir aquí un momento ao grupo para ensinarvos a orde. Xa está aquí. Vale, sería esta. Entón, se navegades ata o final, vale, aquí concretamente, vale, anexo 16, vedes todo o que entra o que forma parte do baremo do concurso xeral de traslados, vale? Lóxicamente a antigüidade, vale, aquí podedes ver nesta letra pequena que ven por aquí as condicións de cada apartado, explicación sobre cada apartado. Despois tamén conta, ademais da antigüidade, lóxicamente os méritos académicos, vale, que tedes a partir de aquí. Tamén forman parte dos méritos os cargos directivos, vale, e outras funcións docentes que irían no punto 4 do baremo.
Despois no 5 entra a vosa formación e perfeccionamento, vale? Aquí lembrade que como vedes son 6 puntos de cursos, non son 200 horas como no concurso como nas oposicións, senón que aquí son 6 puntos, é dicir, 600 horas, vale? E despois tamén forman parte do baremo outros méritos como poden ser, por exemplo, as publicacións, premios de ámbito autonómico, méritos literarios, etc. Vale? Que tedes por aquí. E nada, xa vos digo, despois abaixo do baremo tamén aparecen aquí unhas disposicións complementarias na que vos explica cousas sobre cada un dos apartados e que vos invito a ler se tedes algunha dúbida sobre algún apartado que vos vai a embaremar, vale? Isto con respecto á orde. Entón, volvo para aquí. Vale. Despois, sobre actualizar o expediente ou alegar ao baremo. Son dúas cousas distintas. Se queredes actualizar o vosso expediente porque tedes algo que queredes incluir nos méritos e que non tedes xa no baremo, que non aparece aínda, o que tedes que facer é entrar en datos persoais e aí actualizar o voso expediente, vale? E se queredes alegar, facer algunha alegación a algo que xa tedes recollido no baremo, iso faise a través da propia aplicación do CXT, vale? Na web que comentaba antes, www.edu.xunta.es/CXT, aí é onde tedes que facer as alegacións ao baremo. Despois no vídeo tutorial Alberto xa vos explica estas cousas. Despois aquí puxen un punto quinto de utilidades, vale? Para min, as utilidades que eu uso para cubrir o concurso de traslados son, en primeiro lugar, lóxicamente, a propia web da Consellería, vale? Onde aparece aquí a orde e o prazo, vale? E despois tamén aquí vedes abaixo que di información relacionada a CXT. Entón, se pulsades aquí, tedes máis información sobre o concurso de traslados, vale? De momento está aínda o do 18-19 porque estamos a día 21 e o prazo do concurso de traslados deste ano empeza mañá, vale? Entón por iso está isto sen actualizar. Despois aquí que hai interesante? Pois este editorial que vedes aquí para ver o manual de usuario da aplicación, prema aquí. Se premedes aquí o que os vai aparecer é un tutorial que fixo a Xunta de Galicia sobre como participar no concurso xeral de traslados, vale? A verdade é que eu botei un ollo e está bastante ben, vale? Explica, bueno, cousas interesantes, con capturas de pantalla, como vedes aquí, vale? Sobre a participación, vai vos explicando cada punto, entón, se eu tamén vos recomendo, antes de metervos co concurso xeral de traslados, pois botarlle un ollo a todo isto que tedes por aquí, porque ides aprender cousas que vos van ser útiles para cubrilo, vale? En segundo lugar, a segunda utilidade que eu emprego para isto é para o CADP é esta aplicación, vale, de Marcos Chavardía, que nos ordena os centros de Galicia por distancia ao noso domicilio, vale? Se tedes dúbidas sobre como empregala, simplemente tedes aquí á dereita a axuda e contacto, ledes o que aquí aparece, vale, e como vedes hai ademais un tutorial que vos explica como usar a aplicación, vale? Ben, lóxicamente tamén se tedes dúbidas no fío que temos no grupo sobre o concurso xeral de traslados, pois aí tamén podedes preguntar sobre este tipo de aplicación, vale? E despois a outra web útil que emprego eu, lóxicamente é a do sindicato Cigensino, vale, que vedes xa aquí arriba ten dous accesos directos, vale? O primeiro é a web para participar, que é a mesma web que acabamos de ver, vale? E ademais tedes aquí toda a información sobre o concurso xeral de traslados, vale? No noso caso, pulsaríamos aquí, a concurso de traslados de secundaria, tedes cousas que son útiles, como por exemplo, a parte da convocatoria, lóxicamente, que xa vimos. Temos tamén as xubilacións, vale? Que a día de hoxe faltan aínda as da provincia de Pontevedra, pero xa tedes as de Lugo, Coruña e Ourense. Despois, se vos interesa asistir a algunha asamblea explicativa sobre o concurso xeral de traslados, as asambleas son abertas, é dicir, podedes asistir se xades afiliados ou non, e, por exemplo, na asamblea que vou estar eu sería en Lugo o 28 deste mes ás 6:30 da tarde, vale? Estades todos invitados a esta ou a calquera das outras que podedes ver aquí, vale? E despois tamén é moi interesante este CIC Informa que nos dá
algunha instrucción interesante sobre o concurso de traslados, vale? Tamén vos invito a lelo, tedes por aquí moita información sobre o concurso. Ben, con isto eu xa remato a miña introdución, vale? Entón agora simplemente vou vos deixar con Alberto que vos vai explicar ou vai facer máis ben unha simulación do que sería participar no concurso xeral de traslados. Un saúdo a todos e xa vos deixo con Alberto. Boas, eu son Alberto Fortes e vou vos facer un pouco unha demostración de como facer ou cubrir a instancia para presentar o concurso xeral de traslados. Antes de nada, directamente dentro do grupo de profesorado de secundaria de Galicia, igual que estou explicando Pablo, podemos acceder ao fío único do concurso de traslados e acceder a unha serie de información, como é, por un lado, a do número de xubilacións que houbo nas diferentes comunidades autónomas, neste caso faltaría a de Pontevedra, que supoño que se publicará nos vindeiros días. Por outro lado, unha cousa interesante para antes de cubrir o concurso xeral de traslados é acceder á orde que regula toda a información sobre o concurso xeral de traslados, nas que se fala de prazos, de modalidades de presentación e demais. Isto servirá sobre todo para... É interesante que calquera persoa que presenta o concurso xeral de traslados poida ler aquí calquera dúbida antes de presentalo, xa que aquí está recollido toda a información. E despois tamén a Consellería acaba de sacar unha circular con información sobre o concurso xeral de traslados na que se recolle un pouco toda a información ou problemas que viñan recollidas, non? Explica un pouco solicitudes, modificacións que pode haber ou recuperar unha solicitude do concurso xeral de traslados do ano pasado, con algúns cambios que poida haber. E, como veremos despois tamén, estes cambios aparecen reflexados dentro do correo electrónico. Despois vos ensinarei un pouco como queda isto reflexado. Ademais explica como facer para prazo de justificación dos méritos alegados, que terán que ser justificados no prazo de solicitude, e bueno, un pouco información sobre as vacantes, cando son vacantes itinerantes e demais. Aquí aparece un pouco recollidas diferentes cousas, tema de exercer o dereito preferente, que sería para persoal suprimido ou desplazado, e algunha información máis. Outra das informacións tamén interesantes antes de acceder á propia aplicación é a aplicación que vos ensinabas a Pablo, que é a de Centros Educativos de Galiza, que nos permite un pouco coñecer ou dispoñer un pouco os centros que están a menor distancia ou menor tempo dunha ubicación determinada, vale? Neste caso vamos a marcarlos porque despois servirame para despois utilizar na hora de presentar o concurso xeral de traslados. Vou a cambiar a localización que aparece recollida aquí por unha máis ou menos aquí calquera e vamos a aplicar filtros de tempo para que me quede marcado aí un pouco a distancia aos diferentes centros. Ben, despois isto nos servirá para cubrir o concurso xeral de traslados que veredes a continuación. E agora vamos a acceder directamente á aplicación web que nos servirá para realizar a solicitude e que recolle un pouco toda a información concreta do concurso xeral de traslados deste ano, se queremos facer unha solicitude para este ano, pero tamén información sobre outros cursos anteriores e demais. Se accedemos á aplicación web do concurso xeral de traslados, o primeiro que veremos é na parte de arriba un manual de usuario da aplicación que está moi interesante, xa que nos sirve para resolver calquera dúbida, aínda que vamos a explicalas aquí, pero que ten moita información. Se vedes, aparece paso por paso todas as operacións, como se crea unha instancia, con capturas de pantalla e como nos identificaríamos, que vamos ver. E despois como se crearía a estancia, que información debería aparecer en datos persoais e demais, e que errores nos poden aparecer ou que mensaxes informativos nos poden aparecer, con cada un dos pasos que vamos a ver a continuación. Vamos ir directamente a ir cubrindo unha instancia. Para eso, o primeiro o que vedes é un inicio e un listaxe do concurso con documentos publicados. Actualmente non hai ningún documento publicado en concursos abertos, pero sí en concursos pechados de edicións anteriores. Aparecen as resolucións definitivas dos concursos de traslados das edicións anteriores con información sobre elas, é dicir, cales persoas se moveron de centro e demais.
e se poden consultar de maneira que están todas publicadas en PDF. Se o que queremos é iniciar, o que temos que facer primeiro de nada é na parte superior dereita, no elemento de encender e apagar, deberíamos poder acceder co noso usuario e contrasinal, vale? Habería que meter o noso usuario de educación, a nosa contrasinal, e entrar directamente no concurso xeral de traslados, na aplicación do concurso xeral de traslados. Se vos fixades, aquí apareceron unha serie de lapelas a maiores de antes. Antes tiñamos directamente inicio e documentos publicados e agora apareceron listaxes concursos cun desplegable de listaxe de instancias de resolucións e documentos publicados, que era o que víamos anteriormente. Outra pestaña que é de participación, outra de utilidades, e despois un buzón de informes e datos persoais que utilizaremos. O buzón de informe para imprimir unha vez que teñamos todos os documentos e entregar por rexistro ou na secretaría do centro, e en datos persoais se queremos facer modificacións directamente nos méritos ou nos baremos, que tamén veremos, vale? O primeiro que temos que facer, calcarlle en participación, aparece esta parte de utilidades, e escoller o concurso. Se queremos consultar un concurso anterior, o que veríamos serían concursos pechados, accederíamos ao concurso que queremos ver ou obter información sobre prazas ou con que puntuación se conseguiu algunha das prazas, pero no noso caso, se queremos presentar unha instancia dun concurso aberto, deberíamos acceder ao concurso que está aberto. No meu caso, directamente ao concurso de secundaria 2019-2020. Seleccionamos o concurso e lle damos a escoller. Unha vez que teñamos escollido, vamos directamente á pestaña de participación, que sería a pestaña pola cal vamos a empezar a crear esa instancia que temos que presentar ou en rexistro ou na secretaría do centro. Para eso, primeiro temos que escoller o corpo de participación. Esa aparece por defecto, como temos un usuario creado na conta da Xunta, porque corpo de participación vamos a crealo, vale? E agora aparecen directamente tres tipos de instancias que podemos facer. Podemos comezar unha instancia dende cero, é dicir, crear unha instancia baleira. Podemos facer unha copia da última instancia validada. Isto nos permitirá que se facemos unha instancia e a pechamos e a posteriori queremos mudar algunha cousa antes de entregala, podemos recuperala dándolle aquí a copia da instancia validada e me colle a última instancia presentada. E se queremos coller como base, antes de nada, a instancia entregada no concurso anterior, poderíamos directamente crear unha instancia do concurso previo e que nos permita un pouco acceder a ese documento para a partir de aí modificalo. No meu caso, vou a escoller unha instancia baleira porque nos vai a permitir un pouco máis versatilidade. Se xa tedes algunha creada, poderíamos coller calquera das tres. Se escolléramos a última, vai chegar ao noso correo electrónico unha advertencia ou modificación de cousas que se modificaron. Por exemplo, eu ano pasado era funcionario en prácticas e como este ano son funcionario en expectativa de destino, chegoume un correo dicindo que a solicitude importada do ano pasado sufriu unha serie de modificacións que foi pasar de funcionario en prácticas a funcionario en expectativa de destino e xa directamente o propio aplicación xa me fixo esa cambio, vale? Vou coller a instancia baleira e veremos un pouco que pasos hai, que van ser iguais que se tedes previamente cubertos, vale? Lle damos a crear e acabame de crear unha nova instancia. Directamente no apartado de datos persoais aparecen os datos persoais que temos para, no meu caso, xa recollidos directamente da base de datos da Xunta. Se algún dos datos que aparecen non é actualizado, non é directamente o dato correcto, deberíamos poñernos en contacto coa dirección xeral correspondente, coa xefatura territorial, para poder mudalos, vale? E aquí abaixo aparecería a modalidade de participación, que tamén tería que actualizarse automáticamente. No meu caso sería que estou provisional, que nunca obtiven un destino definitivo. Se alguén todavía está en prácticas, tería que clicar na parte de prácticas, ou xa lle aparecería clicado, ou nalgúna das cousas que aparecen aquí, pois suspensións de funcións, supresión ou modificación do posto de traballo, que se dependía, que isto nos permitirá optar a prazas con destino preferente, ou algún dos elementos que aparecen aquí. Como vamos a facer para pasar dunha pestaña a outra? Pois podemos facelo de dúas maneiras. E darlle a agardar e continuar, pasaríamos a seguinte pestaña, ou cambiar na parte de arriba polas pestañas que aquí aparecen, vale? Por lo tanto, o que damos é agardar e continuar.
e accederíamos á segunda parte, que é prazas de participación. Prazas de participación, o que habería que escoller é que tipos de prazas queremos que participen. No meu caso, como só únicamente teño unha especialidade, teria que escoller a especialidade coa que teño. Seleccionaríamos a especialidade e daríalle agardar e continuar. Así accedería a seguinte páxina, que é a parte de dereito preferente a centro. Para acceder a dereito preferente a centro, teríamos que estar nun suposto que aquí aparece: supresión de praza ou posto, modificación da praza ou posto por desplazamento do centro por insuficiencia de horario ou por adquisición de nova especialidade. Aquí habría que poñer en que centro se pide ese dereito preferente e despois a continuación en que tipos de prazas tamén se pediría ese dereito preferente, vale? Na maioría dos casos non será necesario nin colocar nin dereito preferente a centro nin dereito preferente a localidade ou zona, vale? Teremos que acceder á parte de concorrencia. Na parte de concorrencia sería, por exemplo, se queremos participar de maneira conxunta a un determinado número de prazas con outros profes e queremos que se cubra que esos profes vayan conxuntos no concurso xeral de traslados. Neste caso tamén é algo bastante raro, non? Que non é o habitual. Vamos a acceder despois á participación forzosa, que este é un elemento que teremos que cubrir todo o profesorado que participa obrigado, por así decirlo, profesorado que está en prácticas ou profesorado que todavía non tivo un destino definitivo, xa que se non poñemos o número suficiente de localidades ou de centros polos que nos poden dar, terían que darnos por orden das provincias que coloquemos, vale? Aquí teríamos que ubicar as diferentes provincias, vale? Ordenadas por filas, vedes que 1, 2, 3 e 4, que non se repitan. E aquí arriba hai un botón bastante importante. Se nós queremos renunciar ao baremo, se só queremos que conte o baremo de antigüedade no corpo e de antigüedade no centro, poderíamos renunciar ao resto de puntos. Por lo tanto, para renunciar deberíamos marcar este clic. Se con isto o que entraríamos no concurso xeral de traslados con moita menor puntuación que outra xente que non renunciaría ao baremo e que accedería con maior puntuación. É algo bastante importante, xa que se renunciamos ao baremo poden darnos peor destinos se chegan a adxudicar prazas ata onde temos nós, esta posición que ocupamos, que se non renunciáramos. Por lo tanto, é importante saber que é mellor non renunciar ao baremo se contamos que nos podan conceder algunha praza, vale? E aquí a continuación o que teríamos que poñer é que especialidades queremos o tipo de praza. Se tiveramos varias especialidades, poderíamos ir engadíndoas por orden. No meu caso, que só teño unha especialidade, tería que darlle seleccionar a especialidade e posteriormente calcarlle a aplicar. Por lo tanto, aparecerían a continuación o orden en que especialidade se me adxudicaría. A continuación habería que indicar se esa especialidade ten requisito lingüístico ou non. No caso de matemáticas non o ten, por lo tanto poñeríamos en requisito lingüístico e poñeríamos tamén se quereríamos plazas bilingües ou non. Isto nos permitiría que se nos adxudican por participación forzosa, nos adxudican por este orden de provincias a esta especialidade sen requisito lingüístico, e se puséramos bilingüe tamén contaría ese apartado de bilingüe. Vamos a continuar ao seguinte paso, que é, por así decirlo, o elemento máis importante, non, do concurso xeral de traslados, que será o elemento no cal aparecerán todos os centros ordeados ou localidades ordeadas para concedernos destino definitivo. Para cubrir os centros, cúbrense ou localidades, cúbrense de un en un. E para eso, o máis cómodo é utilizar a aplicación de centros educativos de Galicia que fixo Marcos Chavarría. Como facemos para acceder á información ou códigos de cada un dos centros? Podemos acceder por dous sitios. Primeiro, polo este portapapéis que hai na parte de arriba, calcándolle nos copia directamente o código do centro, que pegaríamos directamente aquí. A continuación, teríamos que escoller que especialidade, se ten en que lugar vamos a concursar, é dicir, en Galicia, se ten requisito lingüístico que non o tería, e despois poñer se queremos bilingüismo ou itinerancia, vale? Se poñésemos tanto bilingüismo como itinerancia, teremos que poñer as dúas opcións, que queremos primeiro e despois que queremos. Se queremos engadir ao final, pois lle damos a aplicar,
e aparecería xa ese centro aquí engadido. Se vos fixades, o código do centro que acabo de poñer aparece como non consta. Ata que guardemos a aplicación non aparecerán os nomes dos centros. Vou copiar outro deles para ter 2, e así que vexades a continuación pego outro código e lle vou poñer engadir ao final, vale? Vamos engadindo ao final un a un cada un deles. Xa estaría engadido ao final. E agora o que vou a darlle é guardar e revisar. Por lo tanto, volvo a esta página. E estes centros... Vale, para outra forma, para ver os centros de Galicia, sería calcar este apartado de aquí. Acceder directamente ao arquivo en PDF. E buscar cales son os códigos correspondentes a cada un dos centros. Vamos ver por que nos daba erro, nese caso concreto. E vamos buscar un deles. O principal erro é porque estaba poñendo centros de primaria para un concurso de traslados de secundaria, vale? Por lo tanto, o que temos é desactivamos todas, activamos o IES, aplicamos filtros e agora copiamos o código correspondente. Por iso me daba aquí un erro de que non se podían escoller. Se agora quero eliminar algún dos deles, selecciono os que quero eliminar, lle dou eliminar e aplico. Neste caso vou poñer o novo código, lle vou dar a aplicar e se vos fixades aparece poñer o código o nome do centro correspondente. Neste caso, o que vou facer é darlle a guardar e revisar. Poderíamos seguir engadindo centros e cada certo tempo ir revisando, o sea que nos vai a permitir que se nos colga o ordenador ou non nos deixa facer máis, non perdamos todo o traballo que temos feito. E o último paso será guardar e continuar. Neste caso, podemos comprobar a instancia, validar a instancia ou cancelar, vale? No meu caso vou a cancelar por unha cousa, ahora vos vou ensinar. Cando lle damos a cancelar e accedes outra vez ao apartado de participación, na parte de abaixo aparecen as instancias que tedes feitas. Por un lado, algunhas que xa estaban previamente feitas, cunha instancia baleira que fixera previamente unha copia de instancia realizada ao concurso previo, ou esta que todavía está en estado pendente. Aquí me permite facer dúas cousas, modificar ou alegar baremo. Neste caso, se lle calcamos a modificar, poderíamos volver a entrar en toda a información e facer calqueira modificación correspondente a esta solicitude. Unha vez pechada a solicitude, xa non se vai poder facer ningunha modificación. Por lo tanto, sería importante que non cometer un erro aí. E outro punto importante sería a parte do baremo. Vale? O baremo é a puntuación que se ten en cada un dos apartados que recolle a convocatoria. Por un lado, antigüidade no centro, no corpo, pertence aos corpos de catedráticos, méritos académicos e información diversa. Cada un deles aparece o máximo que está contemplado e o total que se ten. E podes acceder a dous lados. Por un lado, a información, que sería este interrogante amarelo, que nos permite abrir unha ventana nova no que nos permite contemplar como se puntúa ese punto. E, por outro lado, por exemplo, no apartado de cursos, vese, dado a calcarlle en detalles, todos os cursos realizados que están homologados e baremados. Vale? Se vemos que algún destes cursos non está baremado ou nos falta algún dos cursos que temos que incluir, ou, por exemplo, pode ser
ao apartado de linguas, que estaría en apartado de títulos de ensinanza de réximen especial e da formación profesional, na que están os certificados de nivel C2, C1, B2 e B1. Teríamos que ir a pestana que é aquí á esquerda, que é a pestana de datos persoais. Calcándolle a pestana de datos persoais, accederíamos á páxina de datos persoais. Aquí sería tamén necesario validarse, igual que fixemos na parte do concurso xeral de traslados. E unha vez validados, teríamos que entrar nas miñas instancias. Se queremos facer unha instancia para o concurso 2019-2020, accedemos á instancia do concurso 2019-2020 e abrimos unha nova instancia. Esta instancia que acabamos de ver, de abrir, está aquí, instancia do concurso 2019-2020, e teríamos que buscar ou darlle aquí aos meus datos, ver expediente. Iríamos paso por paso vendo o expediente que temos cada un de nós e poderíamos chegar a facer algunha alegación correspondente. Por exemplo, se aquí non aparece algunha data ou algunha información está incorrecta, poderíamos chegar a darlle acción e engadir a información correspondente, se estivera mal, vale? Aquí vedes práctica expectativa, definitivos, provisionais, e os resumo un pouco de todos os postos de traballo. E despois se facturas de departamento, cargos e demais, poderíamos alegalos tamén nesta pestaña. Cargos directivos, e vou ir concretamente a parte cargos non directivos. Se quixéramos alegar en algunha, o único que temos que calcarlle é nova alegación, cubrir, por exemplo, cargos non docentes, se fostes algún elemento dos que aparecen aquí, pois teríamos que cubrir ese elemento, facer unha breve descripción, que aquí aparece, se queredes, a puntuación dos contidos de axuda, data de inicio, data de fin. Se iríamos avanzando, se fose tribunal de oposición, titores ou titoras, por exemplo, aquí aparece titor ou titora ata o 31 de agosto, pero en realidade fun titor ou titora ata o setembro, ata o 16 de setembro deste ano. Lle daba a modificar e aquí se me aparece unha advertencia de que se fixo esa modificación. Accederíamos ao seguinte, aquí aparecen os cursos xa recoñecidos, pero se nós temos algún curso que non está recoñecido, poderíamos tamén facer unha nova alegación, seleccionar o tipo de formación, seleccionar o nome da formación, o cargo no curso que tivemos, número de horas, que organismo fixo, e tamén ou que universidade, vale? Aquí neste caso tamén nos permite poñer universidade e engadir o elemento da universidade. Por exemplo, Universidade da Coruña, data de inicio, data de fin e data de certificación e se está homologado. Para saber se está homologado, deberíamos poder coñecer se está homologado ou non, vale? Lle daríamos a crear, neste caso falta información, polo tanto non poderíamos crealo, vale? Ou o seguinte, se foste relatores ou docentes en algunha actividade, e aquí nomes da titulación que poderíamos alegar tamén ciclo da Escola Oficial de Idiomas, Escola Oficial de Idiomas, Escola Oficial de Idiomas da Coruña, por exemplo, titulación nivel correspondente ao nivel que fose, vale? Entonces seleccionarías o nivel que fose, vamos a escoller, por exemplo, nivel B2 de galego, data do título, número de horas, número de créditos en caso de máster, en este caso non se utilizaron créditos de outra titulación, vale? Habría que poñer aquí a data do título correspondente. Crearíamos, únicamente nos fai falta poñer a data do título, e teríamos que crear. Así, con todas elas, ata ter todas cubertas.
Aquí incluso dándolle a volver podemos acceder directamente ao elemento e facer alegacións a cada unha dos apartados correspondentes. Poderíamos volver e aquí poderíamos pechar esta alegación. Unha vez pechada a delegación os datos persoais, nos actualiza un documento que teríamos que presentar por rexistro cos méritos correspondentes a cada un dos elementos que alegamos. Se nós temos aquí en datos persoais información correspondente que non nos aparece recollida no baremo, neste baremo, o que teríamos que facer é na parte de participación, igual que vemos modificar, hai unha parte que é alegar baremo. Entón, poderíamos acceder a cada un da información correspondente a cada un dos anos e facer referencia a que os datos nos aparecen recollidos nos datos persoais, pero non nos méritos correspondentes no apartado do concurso de traslados. Vale? Aquí vamos a volver e vamos a darlle a modificar. Cal será o último paso correspondente? Pois a parte de validación final. Podemos comprobar a instancia para ver se ten algún erro. Se non hai ningún erro, xa nos vai aparecer aquí, non hai erros nin avisos para esta instancia, e o último paso é darlle a validar a instancia. Unha vez validada a instancia, nos aparecen unha serie de documentos. Por un lado, a da instancia, por outro, a do baremo, a instancia, o baremo e as alegacións. Estas alegacións serán as correspondentes ao baremo correspondente que fixemos tamén desde datos persoais. Calcándolle a cada un deles, o que nos fai é, no buzón de informes, xenerarnos uns PDFs que serán os que teremos que entregar. O buzón de informes está aquí neste lado esquerdo. Serán uns PDFs que serán os que teremos que entregar ou na Secretaría do Centro ou por rexistro para presentar o concurso xeral de traslados. Aquí tedes, por exemplo, alegacións de baremo, se hai algunha alegación, que no meu caso non cubren ninguna, o baremo correspondente, que estaría aquí cuberto, e a instancia correspondente. O mesmo teríamos que facer no apartado de datos persoais, que teríamos que pechar este baremo, e facer aquí a parte de alegacións e ir a datos persoais, e aquí aparecerían as alegacións correspondentes a ese baremo nesa información. Perdón, sería ese. Aquí apartado de datos persoais sería a instancia de alegacións coa información correspondente a esa información que teríamos que presentar xunto con documentación. Tamén nos datos persoais tenemos que descargar a parte de publicacións, que vai estar tamén no buzón de informes. Se vos fixades no buzón de informes aparece en datos persoais e aquí aparecen a instancia de publicacións. Se tiveramos unhas publicacións, como entregalas aparecerían aquí recollidas. Unha vez que se ten esos documentos, é necesario imprimilos, firmalos e entregalos directamente ou na Secretaría ou no Rexistro para entregar todo o concurso xeral de traslados. Calqueira dúbida ou dificultade a hora de facer o concurso xeral de traslados, estamos para a vosa disposición a través do fío único do concurso xeral de traslados do grupo de profesorado de secundaria e esperamos que todos teñades un bo concurso. Ata outra.